quero empezar dicindo que esgotarei a legislatura e que non haberá adianto electoral. En xuño do ano 2005, a maioría dos galegos decidiu dar un paso adiante e abrir o cambio ás portas políticas da nosa terra. Encomendaro daquela presidir un goberno de progreso, introducir en Galicia unha nova maneira de gobernar e desenvolver durante 4 anos un proxecto de avance e de modernización do noso país. Asumín o compromiso con ilusión, con dedicación plena, sin regatear sacrificios. Administrei a confianza que depositaron en min co único propósito de servir a Galicia, de atempoller os intereses do país a calquera consideración de tipo partidario. Galicia e só Galicia é o norte da miña acción de goberno. Aquel contrato que asinei cos homes e as mulleres do meu país segue en plena vixencia. A súa primeira fase expira no ano 2009, non antes. Non hai emerxencias, debilidades, nin circunstancias de inestabilidade que aconsellen a súa revisión. Prometí un goberno estable e Galicia ten un goberno estable.